Ola a todos, hoxe imos a falar un pedaciño sobre o apartado número 3 que ven a titularse As novas vagas revolucionarias do século XIX. Como sempre, vai ser preciso facer un pequeno recopilatorio do que vimos anteriormente. E é que nós quedámonos, se nos aventuramos un poquinho máis atrás cunha Revolución Francesa que tivera éxito e, polo tanto, instalárase todo un goberno liberal neste territorio, pero non por iso se instalou no resto de territorios europeos. E ao mesmo tempo hai que recordar que ese goberno liberal en Francia foi efímero, durou 10 anos e logo de ter o Imperio de Napoleón e este ser derrotado co Congreso de Viena e, polo tanto, co proceso da restauración absolutista, acabouse poñendo de novo a un monarca absoluto en Francia. Entonces quedámonos no arranque a partir de 1815 en diante de Europa completamente sumida de novo nun sistema político absoluto, salvo unha excepción como era o modelo parlamentario de Reino Unido, que neste caso iban un pouquiño aparte. Pero podemos dicir que, en canto a Europa continental, era eminentemente absolutista. Entonces, a partir de aquí, podemos dicir que eses ecos liberais que xa empezaran dende a Revolución Francesa, é dicir, a brecha que abreu esta revolución será irrefrenable. É o que imos a tratar neste apartado, comprender como a medida que vai avanzando o século XIX se van ir producindo toda unha serie de revolucións agora xa propias e independentes en todos os países de Europa, ou en casi todos, máis ben, para progresivamente ir terminando coa monarquía absoluta e, na maior parte dos casos, instalando o que imos a coñecer como unha monarquía constitucional. É dicir, un rei agora regido por unha constitución, e unha constitución, evidentemente, que proclama unha separación de poderes onde o rei só ten o poder executivo. Bien, este ciclo de revolucións tendrán principalmente, como se dixen, un carácter liberal, polo tanto liderado pola burguesía, e tamén máis adiante, a medida que nos imos avanzando no século XVIII, un carácter popular, máis cunha pretensión de ter reformas sociais e laborais polas clases máis baixas. De igual maneira, podemos dicir que estas revolucións chegaron a ser moi intensas porque fusionaron eses principios liberais de separación de poderes, igualdade ante a lei e defensa da propiedade privada, cos principios que xa vimos no apartado anterior das ideas nacionalistas. É dicir, esa idea de son oprimido, hai un tirano, un estranxeiro dominando o meu territorio, necesito independizarme, ou simplemente, como sucederá en outros sitios, como por exemplo Francia ou España ou moitos outros países, o nacionalismo leva a idea de nación, e a nación dice: eu debo ser dona do destino e do futuro do meu país e, polo tanto, non pode decidir só un único rei por nós, senón que debe decidir todos, o que se entende como soberanía nacional. Así que ideas liberais e ideas nacionalistas van camiñar á par para levar a cabo todo este ciclo de revolucións e levarse por diante a monarquía absoluta, que estaba xa nesta fase nos seus últimos pálpitos, no seu último hálito de aire. Bien, de feito podemos dicir que a mediados do século XIX xa se lograron con bastante éxito toda unha serie de revolucións que provocaron que algúns países antes absolutistas agora pasaran a ser liberais, como por exemplo España, Francia, Suiza, Prusia, o reino de Piamonte e Cerdeña, que será o que se convierta en Italia, ou Portugal mismo, entre moitos outros. E tamén este ciclo de revolucións será o que supoña o fracaso do Congreso de Viena. O Congreso de Viena era o que se fixera tras lograr derrotar a Napoleón entre o 1814 e o 1815, que tiña como objetivo restaurar o absolutismo en Europa e rediseñar, baixo os seus beneficios, todo o plano, todo o mapa político de Europa. Estas revolucións, que se irán impoñendo pola forza, tendrán
de vez en cando a súa contraparte, é dicir, tendrán que defenderse e loitar directamente contra unha alianza armada internacional que propuxera o Congreso de Viena, a Santa Alianza, liderada por Austria, Prusia e Rusia. Pero, como estas revolucións van a ser tantas xa non só tantas, sino que se producirán incluso á vez, esta Santa Alianza acabará quebrando e os objetivos do Congreso de Viena tamén fracasarán en absoluto. Podendo dicir que a mediados do século XIX, Europa e os seus países xa viaxaban de forma libre e independiente sin ningún tipo de alianza internacional ou congreso internacional que intentase controlalos. Bien, unha vez temos isto, imos a detallar de forma máis específica cales son estes ciclos revolucionarios. Para aclararnos, imos a diferenciar principalmente tres: os ciclos revolucionarios de 1820, os ciclos revolucionarios de 1830 e, definitivamente, os ciclos revolucionarios de 1848. Comezando por orden cronológico, evidentemente, os primeiros son as revolucións de 1820, que se van a caracterizar por ser golpes de Estado de militares, por lo tanto, insurreccións armadas, e estes militares principalmente van a estar financiados e apoiados pola burguesía, aquela clase social emerxente que xa comentamos no tema anterior, o cal, solo gozosa do poder económico, tamén quería ter o poder político. Pero como era un non privilexiado, non tiña a porta a acceder a ese poder político. E a única forma de acceder a él era rompendo esa porta. E como rompemos esa porta? Con estas insurreccións militares. Temos dous resultados, principalmente nestas primeiras revolucións de 1820, as que tuveron un triunfo, pero efímero, como por exemplo España entre 1820 e 1823, co teniente coronel Rafael del Riego, que creará unha monarquía constitucional baixo o rei Fernando VII, ou os reinos das dúas Sicilias e o reino de Piemonte e Cerdeña entre o 1820 e o 1821, que lograran tamén o seu objetivo seguindo o modelo español, ou definitivamente Portugal tamén entre 1820 e 1823. Aínda que son efímeros. E por que serán efímeros? Porque o Congreso de Viena pon en marcha a súa maquinaria militar e serán rapidamente sofocados por a Santa Alianza. E logo tamén temos aparte, unhas victorias dilatadas no tempo, que de feito aínda perduran a día de hoxe. Por un lado, a independencia de Grecia entre o 1821 e o 1828, e de quen se independiza do Imperio Otomano. Entonces, articulas aquí por primeira vez esas ideas nacionalistas. Hai un tirano no meu territorio, teño que librarme del, teño que independizarme de Turquía. E é aquí curioso como a Santa Alianza non participou, non interviu na independencia de Grecia, por moito que se constituíse como unha monarquía constitucional, porque en absoluto lle interesaba, porque era máis fuerte a idea ou as ansias de debilitar o Imperio Otomano que as ansias de impedir que Grecia se independizase como un goberno liberal. E por outro lado temos a independencia dos vicerreinatos hispanoamericanos, que se darán entre 1808 e ata 1821, sendo o último país en independizarse México. E algo curioso que podemos dicir destas independencias hispanoamericanas é que nas capitaneou, que nas liderou, non foron outros que os criollos, é dicir, os descendentes dos españois, ao contrario do que se adoita pensar, que son os indígenas que se creían oprimidos e querían independizarse da monarquía hispánica. Nesta época, os indígenas preferían seguir formando parte da monarquía española. Bien, se continuamos, imos encontrar rapidamente o outro ciclo revolucionario, o de 1830. Se vemos aquí que hai toda unha serie de revolucións fallidas, tendrán as súas consecuencias futuras, porque esas persoas que acabaron fracasando exiliaránse e seguirán meditando e reflexionando e pensando como levar a cabo outras revolucións que cristalizarán nestas de aquí, as de 1830, que de novo son insurreccións militares apoiadas pola burguesía, e agora sí que xa empeza a haber un certo carácter social, un certo apoio das clases populares, porque se empezaba a veciñar unha crisis económica en Europa.
E como xa vos dixen varias veces, é cando apreta o bolsillo, cando as clases populares, a maior parte da sociedade, empeza a rebelarse. De novo, diferenciamos entre dous tipos: as revolucións victoriosas e as que fracasaron. Entre as victoriosas, de novo, temos, por exemplo, a España, que entre 1833 e 1834 constituirase definitivamente como unha monarquía constitucional e xa nunca volverá ao absolutismo a ela. Outra, por exemplo, é Francia, quen se destitue do trono a Carlos X como monarca absoluto e se pon a un tal Felipe de Orleans agora como monarca constitucional. Ou tamén destaca a independencia de Bélxica entre o 1830 e o 1831. De quen se vai independizar? Do Reino Unido dos Países Baixos, é dicir, o que actualmente son os Países Baixos, o que coloquialmente nos coñecemos como Holanda. E isto é curioso, porque a independencia de Bélxica de novo vai en contra dun dos obxectivos do Congreso de Viena, que era crear eses estados tapón que impedira o roce entre as grandes potencias, como podía ser Francia, Prusia e Austria. Entonces, o feito de que Bélxica se independizara iba en contra dos intereses do Congreso de Viena. De novo vemos como ese congreso e as ideas dese congreso se empezan rapidamente a desestructurar e a desmoronar. Por outro lado, temos as revolucións fracasadas, que foron varias, e por mencionar algunha, temos no norte da Península Itálica algunhas, tamén temos fracasos no Reino de Prusia ou mismo en Polonia. Todas elas, de novo, compartindo que foron sofocadas pola Santa Alianza, a cal aínda seguía en pé no 1830. E, definitivamente, 18 anos despois chegamos ás revolucións de 1848. As cales eran máis intensas e, de feito, tendrán como característica frente ás outras que foron máis focalizadas en algúns pequenos países, pero non en toda Europa. Aquí, estas revolucións sí que xa se espallarán por casi toda Europa. De feito, tedes aí o mapa en color marrón salmón, que son as zonas principalmente afectadas, e como podedes comprobar, é casi toda a Europa continental. Por que se dá esta coincidencia? Pois non foi unha coincidencia como tal, sino que hai unha serie de causas comuns que explican por que estalla á vez en casi todas as partes. En primeiro lugar, porque Europa estaba sumida nesta época en unha crisis económica moi grande e generalizada, o que supuxo entonces unha maior participación das clases populares que empezaron a reclamar dereitos laborais, dereitos sociais e, basicamente, toda unha serie de comodidades para eles. E, ao mesmo tempo, chegamos á maduración das ideas nacionalistas, que se dará principalmente en países como Prusia, Austria ou mismo Francia. Cales son as demandas, entonces, desta revolución de 1848, a diferencia das anteriores, que principalmente era lograr un goberno liberal ou satisfacer algunhas ideas nacionalistas? Pois, a maiores, temos que sumarlle esa participación das clases populares que van a reclamar reformas sociais e laborais, empezando, por exemplo, por un sufraxio universal masculino, onde ora eles tamén queren participar na política e xa non só a burguesía diñeirada, sino todos, a clase popular. E para lograr eso necesitamos, como non, xa non só unha soberanía nacional, sino unha soberanía popular do povo, de todos. E, de igual maneira, vais intentar tamén buscar unha mellora dos salarios, entre outras cousas. Van a destacar principalmente, hai moitas revolucións, pero nós destacamos principalmente tres. Por un lado, a francesa, a prusiana e a austríaca. Por mencionar brevemente estas dúas últimas, a prusiana e a austríaca destacan principalmente por esa maduración das ideas nacionalistas. Vaise, por exemplo, en Prusia buscar unha unificación e o antecedente de Alemanha. E todos os estados alemáns independientes por esa época, digamos que se aliarán entre eles e por medio dun proceso de nacionalismo unificador, como vimos no anterior apartado, van intentar crear unha monarquía constitucional alemana, pero fracasarán. E o mismo ocurrirá, pero á inversa, en Austria. En Austria, a día de hoxe, un país máis pequeno do que era nesta época, de feito era un imperio, o Imperio Austríaco, vaise levar a cabo unha corrente nacionalista disgregadora, é dicir, que imos intentar separar porque se consideraba que había diferentes povos
dentro de Austria, como por exemplo os húngaros, como por exemplo parte de italianos ou como por exemplo parte de alemáns. Pero a revolución que máis imos a destacar de todas é a francesa. De novo temos outra revolución francesa, neste caso de 1848, e que vai comezar co derrocamento de Felipe de Orleans, aquel rei que era un monarca constitucional que lograra o poder, como xa dixen, fai pouquiños minutos, no 1830, e proclamarase en Francia a Segunda República. Con esta Segunda República, e facéndolle caso a esas reformas que aclamaban as clases populares, levarás a cabo un sufragio universal masculino, donde se escollerá, para sorpresa de todos, como presidente do goberno a Luis Napoleón Bonaparte. Ese vos sona o nome desta personaxe porque basicamente era o neto do emperador Napoleón. Entonces, este sujeto, aproveitando a fama do seu avó e ao mesmo tempo debido a que mitigou algúns efectos negativos da crisis económica, rapidamente conseguirase facer moi popular e, aproveitando isto, no 1853 proclamará o Segundo Imperio e, basicamente, coroarase como Napoleón III. Que, de novo, supuxo outro fracaso para o Congreso de Viena, porque se lembramos, entre os objetivos deste Congreso estaba illar a Francia e impedir de novo que se convertise nun imperio, o cal vemos que aquí foi un absoluto fracaso, e podemos dicir que a partir do 1848 o Congreso de Viena as súas aspiracións políticas, así como a Santa Alianza, fracasan definitivamente e se desmorona. Bien, que podemos entonces sacar de conclusión de todo este ciclo de revolucións? Incluso daquelas que fracasaron e que nunca saíron adiante, pois principalmente 5 consecuencias, que son as que vedes aquí nesta diapositiva. En primeiro lugar, destacamos a xeneralización do sistema parlamentario. Estas revolucións provocaron que na maior parte dos países europeos se limitase o poder do rei a través dun parlamento que os controlara. De igual maneira, destacamos a desaparición da sociedade estamental, é dicir, esa repartición entre privilexiados e non privilexiados. Por outro lado, tamén destacamos o afianzamento do liberalismo económico, o que a día de hoxe podemos entender como o capitalismo, como modelo económico. De igual maneira, a burguesía acábase consolidando como a élite social e, por último, empezan a aparecer os primeiros modelos políticos socialistas, como será o marxismo, que nos coñecemos a día de hoxe como comunismo, ou o anarquismo. Entón, ata aquí o apartado de hoxe. Espero que vos fora liviano, porque foron moitas revolucións de golpe, e vémonos na próxima. Adiós!